don Román Rodríguez González, contamos coa presencia distintas modalidades: réxime ordinario, réxime de persoas adultas presencial e a vocación de inserción laboral a conquerir uns índices de inserción laboral que superan os nos que durante o próximo curso se impartirán os másteres de formación profesional. Levamos aproximadamente unha década asistindo a unha auténtica revolución silenciosa no ámbito da formación profesional, onde os macrodatos que coñecemos son tremendamente significativos e falan por si solos do cambio de percepción social e do cambio de función social que ten desempeñado a formación profesional dende dende o ano 9, realmente, cando se comenzou, naquel momento tamén, con José Luis Mira na dirección xeral, dende aquel momento, pois, ata hoxe, cun proceso continuo de cambio, millora, de modificación, cuyo indicador pois máis singular pois son os datos que nos farán, os resultados que nos farán desta transformación. Un incremento brutal do número de alumnos que fan formación profesional en Galicia, prácticamente un incremento dun 60%, máis que se duplicou o número de alumnos que había naquel momento fai 10 anos, a cuota de inserción laboral dos alumnos que se forman en formación profesional, prácticamente un 80% de término medio no ámbito dual, por riba do 90%, eso significa que estamos dando unha educación útil, un servicio útil aos nosos alumnos, e un dato tamén moi significativo, é que máis do 60% dos alumnos que fan educación non obrigatoria ao marxen do ámbito universitario, pois se forman na FP, o cual creo que iso é pois un balance tremendamente positivo, con unha serie de anos que nos permiten ter unha visión a longo prazo e que farán claramente pois desta revolución silenciosa que puxemos en marcha e no cual pois hai diferentes fitos que a marcan, non? E hoxe estamos dando un paso tamén tremendamente significativo. E é un paso que dende a Consellería o tiñamos claro cando vimos a posibilidade de facelo, pero que obviamente sería imposible dado se non tuéramos a confianza, a vosa confianza e a vosa complicidade xunto á confianza e á complicidade do sector productivo. Hoxe presentamos os novos másteres de FP. Sabedes que o ano pasado houve unha experiencia piloto en algúns centros educativos, funcionou moi ben, 5 centros educativos fixeron un curso de especialización, máster de FP, cun bo resultado, e agora o que queremos é pois dar un salto de calidade en este ámbito, dar un novo salto no incremento do prestixio que ten a formación profesional, no incremento de oportunidades que a formación profesional lle dá ás persoas que se forman en ela, que se educan en ela, e tamén darlle á sociedade, neste caso aos sectores productivos, ao mundo da empresa, profesionais con alta cualificación, que o que van a facer é que o sistema productivo, as empresas, poidan ter persoas máis e mellor formadas, que a van facer, por suposto, máis competitivas, e que iso vai xenerar pois un círculo virtuoso onde millorará, por extensión, a capacidade competitiva das propias empresas. Sin dúbida é un valor engadido absoluto e é un círculo virtuoso. Estamos a falar tamén de áreas profesionais do presente, pero sobre todo áreas profesionais do futuro,
que demanda a empresa, que demanda a economía máis competitiva, que demanda, en definitiva, o mundo, no cual pois, vamos a desenvolver parte da nosa vida ou van a desenvolver parte da súa vida pois, moitísimas persoas nos próximos anos. E a outra línea que tamén queremos presentar hoxe, onde tamén tedes un papel tremendamente relevante os equipos directivos que aquí estades, ten que ver ca FP Dual. Obviamente isto non é tan novedoso, porque levamos algúns anos facendo FP Dual, pero creo que vamos a dar un salto cuantitativo e cualitativo moi significativo en este curso. A oferta deste curso chega a 163 proxectos de FP Dual, prácticamente 60 centros educativos, 57. Máis de 2.300 alumnos. E o máis significativo, participan en este proxecto 571 empresas. Eu lembro, cando se comenzou a implementar e a apostar polos centros integrados de formación profesional, se dicía a parte administrativa, e se dicía a parte política, ou que era ser a portavoz no Parlamento de Galicia, en este ámbito, e sempre creín na FP Dual, nos decían que en Galicia non tiña futuro. E non tiña futuro porque a estructura empresarial non era, por exemplo, a de Alemania, ou a de Suíza, ou a de Austria, onde había grandes conglomerados empresariais que sí apostaban por FP Dual. Nós, naquele momento, dicíamos, efectivamente, a estrutura empresarial, a nosa, a galega, é máis minifundista. Non temos esa dimensión no ámbito empresarial. Pero é posible que haya moitas empresas que, xuntándose, que, tendo pois, unha visión colaborativa, poidan desenvolver ciclos de FP Dual, só que en vez de para unha única empresa, para varias empresas que participan. E o dato está aquí. O dato é que de 163 proxectos hai 571 empresas. Algúns ciclos teñen 4, 5, 6 empresas, pequenas empresas, talleres pequenos. Pero tamén é moi importante que estes pequenos talleres teñan profesionais ben formados, porque non temos que pensar só na cualificación, na alta cualificación para a empresa de dimensión grande, senón tamén para a pequena empresa. E isto é tremendamente significativo a capacidade que tivemos de involucrar a pequena empresa, incluso a veces microempresas en este ámbito, e o que asumen estas empresas tamén, tanto formativo como organizativo, como económica, a nivel económico, o que asumen estas empresas. Destos 163 que se ofertan para o curso 21-22, hai que dicir que 99, casi 100, 99, son novos, absolutamente novos. E van chegar a 49 centros, van ser en torno a 1.400 prazas, e se ganamos a confianza de 374 empresas que por primeira vez participan en ciclos novos de formación profesional. Creo que é un salto cuantitativo e cualitativo dun alto interés e a súa oferta pois é moi amplia, dende cuestións vinculadas pois ao marketing, ao comercio, á hostelería, é dicir, a ramas de profesións que son fundamentais pois, no noso sistema productivo. Non? Outro aspecto moi importante é que a FP Dual está espallada polo conxunto da xeografía galega. Estamos prácticamente en 30 concellos, cidades e cabeceiras de comarca. E dende aí, digamos, ten un efecto positivo no conxunto do territorio galego. Bueno, eu quixera dicir que nós apostamos dende sempre, e vamos seguir facendo, por ser capaces de facer unha FP que responda ás necesidades da sociedade, ás necesidades dos sectores productivos. Por dos motivos. Porque é bo polo alumno, que vai poder imbricarse no sistema, no mundo laboral, e é bo para a empresa, que, como dicíamos antes, vai poder ter bons profesionales que posibiliten que a empresa teña viabilidade. Nós temos que ter, e vamos a seguir apostando, por unha confianza no empresariado, por unha confianza no mundo da empresa. Nós non somos un fin en si mesmo. Ningún centro educativo voso é un fin en si mesmo. É un medio. E é un medio para formar o alumnado e para dar servicio, neste caso, á sociedade que demanda, obviamente, profesionais cualificados de alta cualificación e que poidan consolidar
e axudar a incrementar pois, a capacidade productiva. Creo que a confianza que ganamos en este ámbito pois é fundamental. Queremos que a formación profesional siga sendo o que é, unha educación de prestixio. Lonxe quedan aqueles tempos onde se vía a FP como un ensino pois de escaso valor. Non fai moitas décadas deso. Cando eu estudiaba, cando eu era mozo, ora xa non o son, igual que os estares aquí, a maioría, pois a FP tiña unha situación, digamos, de prestixio social menor. Hoxe se equipara a calquer estudio e hoxe é un prestixio, ten un nivel de prestixio significativo e todo o mundo entende que é unha oportunidade de formarse para o futuro e de ter oportunidades, fundamentalmente laborales, para o futuro, dando resposta ás necesidades do mercado laboral.